purifiquémoslo. Supliquemos ya es perdón. Arrastrados por la lama, recemos de su oración. Aseuntémonos, concedamos ya razón. Vivamos bravo ante los vivos con afán de devoción. As touradas non son arte nin cultura. Son só o negocio da crueldade contra un animal até provocar a súa morte. Durante este último ano puidemos celebrar novos avances na loita abolicionista. Puidemos celebrar, por exemplo, que a Deputación de Pontevedra confirma o seu compromiso de non dar diñeiro público ás touradas. Podemos celebrar mesmo as dificultades que ten o negocio taurino para organizar as súas carnicerías. É o que pasa cando se intenta implantar unha práctica como as touradas de maneira forzada, sen existir unha demanda real e dependendo de axudas públicas e de apoios políticos. Incluso no ámbito máis amplo da loita contra o maltrato animal, en Pontevedra podemos parabenizarnos de que os circos con animais sexan cousa do pasado. Outra pequena vitoria colectiva na que touradas fora de Pontevedra tivo moito que facer. A nosa mente colectiva incendiar o seu portal. En primeiro lugar está a proposta de reforma da Lei de Protección Animal Galega, unha reforma impulsada polo Goberno Autonómico nos últimos meses e que pretende manter a excepción das touradas como forma de maltrato animal. A única razón para que o Goberno aposte por defender as touradas é ideolóxica e política. Defenden as touradas porque son o negocio dos seus empresarios amigos e defenden as touradas porque forman parte da visión da sociedade que levan décadas ou séculos tentando impornos a idea dunha identidade española metida con calzador ou co que fose necesario. Sinceramente, touradas fora de Pontevedra consideran que con vontade política e imaxinación é posible atopar alternativas que eviten o convenio. Alternativas ao repetidísimo torneo medieval da Feira Franca e alternativas de espazos para o resto de actividades do concello nas que se empregan as instalacións da praza. Exiximos que se busquen esas alternativas. Se se segue ese camiño, teremos un novo e importante avance na loita abolicionista na nosa cidade. Se non, touradas fora de Pontevedra seguirá a sinalar a quen teime en manter o convenio. Que continúe a loita até o fin das touradas. A tortura non é arte nin cultura. Convenio non. Tauromaquia abolición. Vamos, oración.